círculo vicioso de sofismas, maniqueos que rematan coa paciencia dun santo, é dicir, coa paciencia de todos vostedes. Pero eu non estou ponendo as cousas nun punto medio, non estou aquí facendo un discurso equidistante porque sei ben porque estou aquí, mas ben o que estou a dicir que tamén ser un agasallo para o meu fillo que está aí sentado, que ten 4 anos e que se chama Mario, porque eu a él non lle quero negar o que a mí me negaron cando tiña a súa idade, e tamén na escola me negaron. Non quero negarlle esas 1000 primaveras que dixo Álvaro Conqueiro, e podría poñerme lírico, pero non é nada peor que un texto que son lírico. Entón vou aforrar eso. Pero polo menos, regateando un pouco como se facía nas feiras, me gustaría que houbera 800, 900 primaveras máis para o galego. Tampouco quero negarlle a meu fillo a modernidade de acceder a outros idiomas e culturas, máis sempre desde a experiencia, e falo de experiencia, de sentir viva a nosa lingua na boca como esa nena de 5 anos que saiu antes. Non quero, en definitiva, negarlle o privilexio de ser un cidadán, que palabra máis bonita, un cidadán do seu tempo, conectado en rede a través de Globaliza, a que tamén felicito, co resto do universo, nas raíces nestas terras do outono, ou nos de Lalín, ou de calquera lugar do que vos procedades, porque sei que aquí hai xente de moitos lugares de Galicia. E por iso, e a pesar destas tregoadas políticas que nos rodean, quixera seguir a confiar no común de xente, neses milleiros e milleiros de persoas que desde o amor, que desde a liberdade e desde o respeto deciden que a mellor defensa da lingua acontece nese lugar tan prosaico que denominamos día a día, vida cotidiana, e na festa, como coa banda de Balbina. Tamén nas jornadas non festivas, e sobre todo nelas, é onde decidimos o destino do galego. Ou peza de museo, ou software colectivo. E o resto, pois, veñen sendo, que vou contar, andrómenas, estes brillos fugaces que facemos ás veces os escritores e escritoras e que duran o que dura o fulgor do arco da vella, algo que queda bonito, que diga, ai, que ben falou, pero europeu para tranquilizar ás veces a mala conciencia. E non sei se somos ou son desertores do idioma, pero polo menos sei que ás veces parece pasotas do idioma. Entón, moito ánimo, moita festa e desculpade ao cobrador do prato.